Fernando Venancio, un dos lingüistas máis reputados da lingua portuguesa, preséntanos neste libro titulado Así naceu unha lingua, sobre as orixes do portugués, pois unha tese que vai contraria á tese que normalmente presentan os lingüistas portugueses, e é que a lingua portuguesa procede do galego. Mediante un estudo ao longo dos anos, unha historia, presentamos unha historia lingüística na que, por exemplo, fai referencia a que o galego coñécese por primeira vez, hai referencia del como lingua xa no 1290, e, en cambio, o portugués ata o 1400 non se considerou como tal, non? Entón, el di que historicamente o portugués procede do galego e non, digamos que non segue a tese máis habitual no noso país veciño de que o portugués naceu co propio nacemento da nación, non? Hai unha cousa que di que marca un pouco o que é o libro, non? A súa é unha proposta provocadora para o portugués medio, polémica para o culto e incómoda para os ámbitos académicos lusos que contribuíron a lexitimar a mitoloxía nacionalista.